Ola, que tal, señoras e señores? Moi boas noites, benvidas unha xornada máis ás Pontes. Hoxe arrancamos este mércores dándolles conta do último encontro mantido entre o alcalde das Pontes, Edil Elena López, neste caso co xefe de xestión da Oficina Comarcal daqui das Pontes, a Oficina Agraria Comarcal, Alejandro Martínez, e o obxectivo deste encontro, abordar o futuro do sector primario na nosa vila. O alcalde das Pontes e a concellera Elena López reuníronse onte co xefe de sección da Oficina Rural Comarcal Alejandro Martínez, coa fin de fortalecer a coordinación institucional e avanzar en novas vías de colaboración en favor do sector primario. Durante a xuntanza, ambas as dúas partes puxeron en valor a boa sintonía existente e a vontade compartida de manter unha colaboración estable e continuada que permita respostar ás necesidades do territorio, especialmente no ámbito rural. Neste contexto, Valentín González Formoso salientou o gran potencial do municipio, que se caracteriza por un elevado número de explotacións, neste caso primarias, e por unha crecente incorporación de xente moza ao sector. Factores todo isto clave para garantir a remuda xeracional e a sustentabilidade da actividade agraria. A SEMADE fixose balanzo das distintas accións formativas desenvolvidas no municipio, entre as que destacan os cursos de actitude empresarial agraria, dirixidos á mocidade, e outras actividades máis específicas vencelladas á apicultura e ás explotacións canteiras. Na mesma liña, abordouse a organización dunha xornada específica sobre acceso á terra, na que se van tratar cuestións clave como a propiedade xurídica, o catastro e outros aspectos administrativos e legais fundamentais para facilitar a posta en marcha ou a ampliación de explotacións agrarias. Durante o encontro tamén se puxo en valor o papel de entidades de referenza como a Casa do Mel, fundamentais para dinamizar o sector, promover os recursos locais e consolidar o posicionamento do municipio como un territorio con amplas oportunidades de desenvolvemento. Seguimos con máis cousas porque a Consellería de Cultura non vai declarar como ben de interese cultural o Parque de Carbóns de Endesa. De feito, nestas últimas horas dábase a coñecer esta decisión, polo que a eléctrica poderá retomar as tarefas de desmantelamento deste espazo. A Consellería de Cultura non vai declarar como ben de interese cultural o Parque de Carbóns. Nas últimas horas, o departamento que dirixe José López Campos comunicaba o levantamento da suspensión cautelar do desmantelamento destas instalacións, polo que Endesa poderá continuar cos traballos de demolición que arrincaban o pasado mes de febreiro. Segundo recolle a notificación emitida en da Xunta, non concorren os presupostos xurídicos, técnicos e económicos que xustificarían a incoación dun procedemento de declaración de ben de interese cultural. De feito, consideran que non está xustificada esta declaración o non concorrer valores patrimoniais excepcionais suficientemente acreditados, ademais de que un cambio de uso non sería viable nin funcional nin económicamente. Tras a paralización dos traballos de desmantelamento o pasado 2 de marzo, agora Endesa pode retomar a actividade. De feito, dos 16 arcos que integran a estructura tan só quedan 10 en pé e tras desta decisión vanse ir desmantelando durante as vindeiras semanas. Cambiamos de asunto porque o vindeiro mes de abril volveremos ter aquí nas Pontes a unidade móvil da Inspección Técnica de Vehículos. Como sempre, este dispositivo vai quedar estacionado no aparcadoiro do Centro de Interpretación da Mina. Poderá chegarse a unha unidade de inspección técnica de vehículos a carón da casa, sen ter a necesidade de desplazamentos a concellos como Ferrol, Vilalba ou Viveiro, e toda unha facilidade para que veciños e veciñas cumpran coa obriga de manter os seus vehículos en boas condicións para circular. Así as cousas, o vindeiro mes de abril, volveremos contar nas Pontes coa unidade móvil de inspección de vehículos, un servizo que se prestará os días 20 e 21 de abril no aparcadoiro disuasorio do Centro de Interpretación da Mina. Esta unidade terá aberta as súas portas o día 20 entre as 9 e 1:30 e de 3:15 a 6 e xa o día 21 tan son horario de mañá de 9 a 1:30, polo que os turismos que así o precisen non terán que desplazarse fora da vila para poder cumprir con este trámite, que permite garantir que o noso vehículo está en condicións axeitadas para poder circular. Como é habitual, a atención realizarase con cita previa, polo que é necesario acceder á web www.sycitv.com e ali escoller o día e hora, ou ben tamén podemos telefonar o 981 92 80 80. E falamos agora de actividades que nos propoñen dende a biblioteca porque esta semana teremos dous novos encontros dos clubes de lectura, o tradicional e o de novela negra, un mañá e outro para o venres. Marxe dunha nova edición de Relendo a Vida, a Biblioteca Municipal tamén vai acoller mañá e o venres dous novos encontros dos seus clubes de lectura. Como xa é habitual cada fin do mes, toca que os participantes, tanto no clube tradicional como no de novela negra, se xunten coa fin de poñer en riba da mesa as diferentes impresións sobre as dúas obras protagonistas deste mes de marzo. De feito, mañá teremos a reunión correspondente ao clube de lectura tradicional, dende as 8, co título Las despedidas de Jacobo Vergareche,
unha historia de paixón na que o protagonista Diego se reencontra 20 anos despois cunha muller coa que tivo un encontro durante un festival de música e que lle axudou a superar un suceso traumático. Xa para o venres tamén ás 8 tocará encontro dos integrantes do Clube de Lectura de Novela Negra e que nestas semanas estiveron a desfrutar do thriller El vestido de novia, do autor Pierre Lemaitre. Un thriller psicolóxico e de acción no que Sofía, a súa protagonista, se desorienta, perde obxetos e esquece situacións ata que un día esperta carón de varios corpos sen vida, dos que pensa que ela é a responsable, iniciando unha trepidante fuxida da xustiza. Xa o vindeiro mes teremos 2 novas propostas de lectura, polo que todo aquel que se anima a apuntarse a calquera destes 2 clubes pode facelo na propia Biblioteca Municipal. Cambiamos de asunto. Toca agora falar de teatro porque este sábado arrinca a 5ª edición do ciclo de teatro amador Concello das Pontes. A compañía ortegana O Bicho da Barra vai ser o encargado de inaugurar esta nova edición. A 5ª edición do ciclo de teatro amador Concello das Pontes vai se inaugurar este mesmo sábado da man da compañía de Ortigueira O Bicho da Barra. A formación ortegana vai ser a primeira das 4 que protagonizarán este evento e que unha vez máis o Concello das Pontes quere poñer en valor o gran traballo realizado polas compañías de teatro afeccionado da nosa contorna. O grupo dirixido por Agustín Bolaños subirase ao escenario do Auditorio Municipal Alobi con unha obra para o pobo, unha produción para todos os públicos e no que un grupo de veciños ten que idear unha obra de teatro para poder optar a unha subvención. Unha trama cómica, ateigada de enredos, en a que se reflexiona sobre a vida cultural e a participación social e da que poderemos desfrutar gratuitamente este sábado dende as 8, todos serán no Alobi. Os convites, tanto para esta primeira proposta como para as outras 3 que integran o cartel deste ciclo amador 2026, pódense descargar dende a web aspontes.sacatoentrada.es de xeito totalmente gratuito. Ademais do mesmo día da función, 30 minutos de nantes na billeteira do propio Auditorio Municipal Alobi. E máis teatro, neste caso en carácter profesional, porque mañá mesmo un grupo de pontes e pontesas se desplazará a Santiago para desfrutar da última produción do Centro Dramático Galego, a súa propia versión de Hamlet. Unha vintena de veciños e veciñas da nosa vila van participar mañá no programa de mobilidade do Centro Dramático Galego Sobes Autobús do Teatro. Unha oportunidade única para disfrutar das últimas montaxes da compañía a prezo reducido e por riba contando cun servizo de transporte gratuito de ida e volta, o que facilita o acceso da veciñanza dos pequenos municipios a este tipo de actividades culturais. Así as cousas, as persoas inscritas sairán mañá ás 3:15 dende a estación de autobuses en dirección a Santiago. Ali no Salón Teatro da capital galega poderán desfrutar de Hamlet, a última adaptación da compañía, baixo a dirección de Tito Asorei e con dramaturxia de Vanessa Sotelo e do propio Asorei a partires da obra mestra de William Shakespeare. Sobre o escenario compostelán teremos a 16 intérpretes como Alejandro Jato ou Cristina Andrade, que darán vida a esa nova versión ata principios de maio e da que, ademais do público en xeral, tomarán parte nestas semanas máis de 700 persoas de diferentes puntos de Galicia que, grazas a este programa de mobilidade, poderán desfrutar desta función. Como apuntábamos ao autocar, para desfrutar de Hamlet partirá ás 3:15 da estación de autobuses, a obra arrincará ás 6 e o regreso está previsto para as 8:15 da noite. Do teatro ao mundo do cine, con 2 novas propostas esta fin de semana que nos chegan desde o Departamento Municipal de Cultura, cine de animación para os máis novos e un thriller político para o público adulto. A Concellería de Cultura volverá a abrir as portas da sala de proxeccións de Casa do Peso esta fin de semana da man de 2 novas apostas cinematográficas, tanto para o público infantil como para os adultos. Así, para as sesións dos máis novos, do sábado e do domingo ás 5 da tarde, chega o filme de animación Tafiti y sus amigos, unha produción alemana na que temos de protagonistas a unha suricata e un porco bravo que, mal ser completamente diferentes, serán capaces de facerse amigos e emprender unha aventura que os levará ao deserto na busca dunha flor milagreira. Yo también voy a buscar la flor azul. Tú no vas a venir conmigo. Vais a buscar la flor azul, ¿verdad? Por ahí. ¡Vamos! Déjame en paz. El desierto es peligroso. ¿No huele a quemado? ¡Ay, no! ¡Ah! Animales indefensos y solitos. ¡Tafiti! Me alegro mucho de que hayas venido conmigo. La mayor aventura. ¡Vamos a conseguir esa flor! Tafiti y sus amigos presentarase tal como apuntábamos o sábado e o domingo dende as 5 da tarde. E para o público adulto temos El mago del Kremlin, a adaptación da novela homónima de Giuliano Empoli e que narra a ascensión de Vadim Baranov, un produtor de televisión que se convierte no principal estratega do goberno de Putin. Rasputín. Quiero ser parte de la historia, no solo un testigo.
Déjate de historias y empieza a moldear la realidad. Tenemos que inventar algo nuevo. Rusia necesita una nueva clase de políticos. Es joven, atlético y espía del KGB. Vladimir Putin. Lo que me interesa es el poder. No seré el subordinado de nadie. Nuestro objetivo es el caos. Nos meteremos en sus cabezas. Crearemos un mito. Que los rusos controlan el mundo moderno. Que somos sus maestros. ¿Has puesto tu magia negra al servicio del poder? La política es el único juego al que merece la pena jugar. Es lamentable. Los estadounidenses me tratan como si fuera el presidente de Finlandia. ¿Qué me aconsejarías tú? Baixo a dirección de Olivier Assayas, Jude Law, Alicia Vikander e Paul Dano protagonizan este drama político do que poderemos desfrutar o sábado ás 7:30 ás 10 da noite e o domingo dende as 7:30 da tarde. Como é habitual, as localidades pódense adquirir na web aspontes.sacatoentrada.es e tamén na billeteira da Casa do Peso, 30 minutos denantes de cada pase. E hoxe nos deportes, protagonismo para o fútbol sala, para o Lago Sport, porque toca botarlle unha ollada aos distintos resultados desta pasada fin de semana. Sorte dispara esta fin de semana para os equipos do Lago Sport e comezamos repaso coa derrota do conxunto senior feminino que caía por 11-0 ante o Atlético Arnoia. As de Diego Paz non foron quen de plantar cara ao líder do seu grupo, que en 20 minutos xa mandaba no marcador cun 5-0. Non tiveron oportunidade as pontesas, que suman xa unha quinta xornada sen gañar e quedan na 12ª posición do grupo con 18 puntos. Na mentres o equipo senior masculino xogaba esta tarde ante o Parrulo en Ferrol nun encontro que se adiaba a este día, do que falaremos xa mañá. En categoría cadete tivemos encontro de Copa para as rapazas, con victoria por 4-1 na casa do Burela e destacada actuación de Laura García, responsable de 3-2 goles das de Diego Paz, que son líderes do grupo 3 con pleno de victorias e 6 puntos. Pola contra, o conxunto masculino caía ante o Caranza en encontro de Liga cun axustado 1-2. De feito, malia comezar por diante no electrónico cun tempraneiro gol de Raúl Tojeiro aos 9 minutos de xogo, os visitantes facían a igualada tralo descanso e pouco denantes do subido final, Gorka Sánchez marcaría o definitivo 1-2 para os ferroláns. A falla tan só dunha xornada para pechar a fase de liga regular, o Lago segue como pechacancelas do seu grupo con tan só 5 puntos. En infantil, o conxunto masculino de Preferente impúxose por 4-0 na Non Freixo con 3 tantos de Edgar Rodríguez e un de Hugo Carballo, e xa suman 39 puntos e un cuarto posto que lle dá opcións aos de Raúl Veiga a loitar polo ascenso. Non tiñamos encontro para rapazas en infantil, pero si en alevín con competición de Copa e que non podía ter peor resultado xa que as pontesas caían por 9-1 na casa do Castro. 3 puntos en 3 xornadas son os que suman as das Pontes que esta fin de semana inician a segunda volta da competición. En alevín masculino, o conxunto de Preferente non tiña problema ante o Narón Freixo A e gañaba por 5-0, e os B tamén sumaban neste caso ante o Parrulo tras gañar por 4-2. Así as cousas, os A suman 13 puntos, pero seguen como pechacancelas do seu grupo e os B son terceiros con 18 puntos. En Benxamín tan só xogaba o equipo B ante o Caranza e perdían por 0-9, o que os deixa oitavos con 15 puntos empatados co Ares. E xa en Prebenxamín tiñamos derrotados A por 0-3 ante o Cidade de Narón e victoria dos B por 2-1 ante o Caranza. Resultados dispares que deixan os A últimos do seu grupo con tan só un punto en 6 xornadas e os B segundos do grupo de consolación con 18 puntos, a 6 do líder o Ponte de Ume e aínda con opcións matemáticas de lograr o liderato, xa que quedan por diante 3 xornadas máis. Pois así despedimos esta xornada de mércores, como sempre agradecéndolles a súa confianza nesta casa para manterse o día de información local e lembrándoles que volvemos mañá dende as 9:30 da noite aquí na televisión local das Pontes. A información continúa en Radio Home a 1:30 da tarde e tamén nas redes sociais e na web do Concello das Pontes, aspontes.org. Teñan moi bo descanso.